proxecto xurdiu porque, bueno, eu traballo con Trilitrate, sempre traballei a nivel de visuales, algo moi sinxelo para compaxinar o tema dun grupo acústico con vídeo, pero, bueno, surxiu ante a necesidade de algo máis. Fai falta que se integre un pouco tamén a posta en escena de grupos, digamos, de ámbito máis local para xerar non só, bueno, o típico concerto, sino recrear atmósferas e unir un pouco, que xa está moito máis de moda, o ir introducindo ámbito teatral ou escénico a todo o resto de ámbitos, de igual forma que se fai en publicidade e en outras cousas, pois en música tamén, e ir unindo todos estes campos para xerar, digamos, uns campos máis sensitivos e máis atmosféricos e que creen un pouco máis de conxunto. You lonely soul, fly on, and come back home. You aceptaron a proposta individualmente, pero unha vez que me aceptaron, eu son partidaria de que canta máis xente mellor, e se é xente coa que traballas normalmente e a que coñeces, pois moito mellor. E 3 cabezas pensan máis que unha, 4 máis e 5 máis, e se pensan ben, pois moito máis. Entón, bueno, ao final me fun xuntando con María, Monse, Elvira, Coti, Xomara, etc. E foi xurdindo isto. Eleximos este espazo porque nos parecía un espazo moi versátil a hora de transformar, e a verdade é que parece que foi todo moi ben, que sí que se creou esa atmósfera que queríamos, e agora nos gustaría dar un pouco de continuidade tanto ao proxecto como ao colectivo en sí, porque a partir disto, aínda que fora un proxecto individual nun principio, pois xurde un colectivo e te decatas de que realmente estás facendo algo, e esta idea de fulano, esta idea de mengano, esta idea do outro, e que non podería ser igual se non estiveramos todos juntos. Sí, dende logo que creo que cumpliu as expectativas, porque a xente se foi daqui moi satisfeita, moi sorprendida, porque non agardaban atopar o que atoparon, e agardaban, non sei, un concerto normal, pero atoparon todo un mundo, unha
cousa envolvente, incluso úteri. E bueno, había un pouco de medo de que viñera pouca xente, pero tamén moita xente, pero viu a xente perfecta e eu creo que foi genial. E todo o mundo pasou moi ben e o disfrutou moito.